Dous vellos que tamén tiveron mocedade, que se coñeceron nun baile, que logo se casaron por amor e que viviron amándose tolamente. Dous vellos, sempre xuntos e sempre calados, que viven escoitando o rechouchío dun xílgaro engaiolado, sen fillos e sen amistades, soios. Antonte leváronlle o viático ao vello e onte morreu. A compañeira dos seus días visteuno, afeitouno e púxolle as mans en cruz. Hoxe entraron catro homes e sacaron a caixa longa onde vai o morto. A vella saíu á porta da casa e, coa voz amorosa dos días de mocedade, despideuse do seu compañeiro. Deica logo, Eleuterio. E os veciños que acudiran ao espectáculo tapáronse as bocas e riron cos ventres. A despedida da vella foi rolando e chegou ao casino, e o deica logo Eleuterio xa se convirteu en motivo de risa. Todos se riron e ninguén se decata con que delor a vella namorada chamará pola morte nesta noite de inverno.